María Pilar García Negro. Eu sempre volvo, como Italo Calvino nos aconsella, aos clásicos, porque son unha fonte de diálogo, de exemplo e tamén de vixencia en tantos casos, desde logo na tradición literaria galega. Entón, hoxe quixera reviver ou reactualizar un volume que tiven o gosto de editar hai 2 anos, xa vai camiño de 3, de Rosalía de Castro, cunha novela ao xuízo de moitos, meu tamén, a mellor delas, El caballero de las botas azules, e 2 ensaios fundamentais como escritora líder e Las literatas. Están, como se ve, en español, mas non sendo estreitamente literatura galega, é fundamental coñecérmolos porque son textos decisivos á hora de comprendermos a cosmovisión da autora, o seu fundo patriotismo galego, mesmo dentro de textos da literatura española, o seu feminismo medular, porque constitúe unha especie de columna vertebral ou de principio organizador de toda a súa obra, como xa no seu día Francisco Rodríguez, o noso máximo rosalianista, explicou. Entón, por todas estas razóns, eu aconsello a leitura de uns textos que tiven a honra e a fortuna de poder introducir, cun prólogo que se desbocou e que acabou sendo un estudo introductorio de 140 páxinas. Nesta edición, como digo, que xa ten 2 anos. Esta nosa autora fundacional resitúa e reubica, digamos, moitísimas propostas do presente. Ou dito de outra forma, moitísimas das novidades que hoxe son apresentadas ou vendidas como tais están xa neste rexistro fundamental de unha autora tan moderna, tan revolucionaria como Rosalía de Castro, de quen temos a honra de sermos afortunadas e afortunados compatriotas e descendentes.